Bueno, agora non é o único condicionante, porque como incrementaron lógicamente, agora non desconven falar das listas de espera. E iso que non son as reais, son as que, os datos que vostedes queren dar. Por certo, poñanse de acordo dentro do seu grupo, porque na ponencia de lei de garantías sanitarias se nos dixo que as categorías de prioridade actuais non servían demasiado, porque evidentemente incluía moitos problemas de saúde distintos nas prioridades 1 e 2. Ten que vostede di que recoñece que a área de Vigo é a máis delicada, evidentemente. Eu lle di, tal como vostede acaba de pedir, os datos comparados cos de 2012. E hai 2.022 persoas máis agardando ser intervidas. Por lo tanto, señora conselleira, non están a facer vostedes ben o seu traballo. Se vostede está tan preocupada, por que motivo continúan camas pechadas en o verán pasado? Claro, o motivo ven o proxecto de lei de orzamento, que vostedes non teñen pensado cubrir prácticamente ninguna baixa ni ninguna vacación do persoal. Así se van a forrar cartos, e con eses cartos cumplen co seu teito e co seu déficit. Por lo tanto, señora conselleira, non respondeu vostede e non nos dixo que medidas van tomar, salvo que a única medida que teñan sobre a mesa sexa ese malogrado proxecto de lei de garantías sanitarias que vai permitir ás empresas privadas competir coas públicas e, por lo tanto, competir polos orzamentos, que cada euro deses orzamentos son de todas as galegas e os galegos. Conteste, señora conselleira, por que non cumplen os acordos desta Cámara? Por que non abren eses quirófanos, esas consultas pola tarde, como se aprobou unánimemente na Comisión de Sanidades? Por que non contratan persoal e por que continúan con camas pechadas regalándole cartos ás empresas privadas, pagando agora mesmo 5 millóns de euros a unha empresa que incumple a legislación en materia laboral?